Que unha proposta siga sentíndose fresca despois de 35 anos non é algo que poidan decir todas as franquías. Saúdos de Iago Gordillo, isto é Un día un xogo. Hoxe rematamos o repaso por xogos dos Game Awards deste ano, co gañador a mellor xogo familiar e finalista ao xogo do ano, entre outros, o Super Mario Bros. Wonder. Super Mario Bros. Wonder saíu en outubro de 2023 e é o primeiro Super Mario Bros. En dúas dimensións lanzado desde o 2012 co New Super Mario Bros. U. E si, este xogo conta con unha pequena variación máis recente, pero o xogo base a comparar sería este, fai 11 anos. Polo medio temos xogos que poderíamos meter no mundo das 2.5D, como son os 3D Land e 3D World e o Super Mario Odyssey, ademais do Super Mario Makers. Pero se atendemos a fórmula básica que temos desde 1975, desde o debut do xogo en NES, este sería o primeiro xogo con esta filosofía desenvolvido para Nintendo Switch. Imos co argumento primeiro. Desta vez, celebramos que ninguna princesa nin personaxe é secuestrada. Estamos a falar dunha ocupación, nunca mellor dito, na que Bowser converteuse nun gran castelo flotante e domina o reino da flor. O príncipe deste reino, o príncipe Florian, pedirá axuda a Mario e as súas amizades para solventar este problema, cousa que nos levará por máis de 150 niveis, contando fases normais e desafíos varios. O primeiro polo que destaca este Super Mario Bros. Wonder con respecto aos seus antecesores 2D é no apartado gráfico, en concreto na súa dirección de arte e animacións. No salto gráfico que se produxo en Wii pasamos a ter personaxes tridimensionais sobre fondos 2D que no seu momento daba como resultado animacións máis fluidas, pero iso daba certo problema en ver a Mario como moi de lado. Moitas veces apenas se lle podía ver a cara, por exemplo, cando saltaba tapáballe a cara, cousa que non pasaba cos sprites en 2D. Neste Super Mario Bros. Wonder a lección está máis que aprendida e temos unhas personaxes animadas de tal maneira que sempre parece que estén posando para cando lle saquen a foto para a portada do xogo. Da igual que estemos correndo, da igual que estemos saltando, sempre estarán mirando a cámara e a riquiñeza e cariño que teñen todos os movimentos das personaxes do xogo é de 10. De feito, este parece o salto máis importante en todo o xogo, a filosofía na apariencia gráfica. E dicía de Mario personaxes porque non só temos Mario, senón tamén están Luigi, Peach, Daisy, Toad, Toadette, Yoshi's varios e Navi. Os inimigos non quedan atrás nesta expresividade e verémoslo reaccionar de moitas maneiras moi simpáticas e que ademais contan cun sistema de seguimento coa mirada cara a nosa personaxe que está ben curioso. Se a isto lle sumamos uns fondos que transmiten unha maior sensación de perspectiva e vivacidade, fan deste Super Mario o máis bonito de ver. E iso que ainda non falamos das flores Wonder, que nos levan a outros puntos de psicodelia e fantasía. Non intrimo con iso. No apartado sonoro temos tamén unha reformulación de todos os efectos de son. Agora están feitos dunha maneira moito máis orgánica, de feito con instrumentos musicais. O noso salto será, por exemplo, o son de pulsar unha corda de guitarra, o movimento para pegar unha cuada no chan e un redobre de batería, e así co resto de efectos de son, que lle permite afastarse dos sons máis asociados quizáis á estética con pixel. Na música temos melodías máis agradables que de costume e, aínda que non hai ningún tema raco que me quedase así na cachola moito, sí que aprecio maior variedade. Celebro que xa se asocie directamente a Bowser co rock duro, non sei se ten que ver co de Jack Black facendo as voces na película, e tamén me parecen interesantes as variacións que temos sobre o tema subterráneo, que teñen un maior misterio. O tema subterráneo xa sabedes, o E no son, non podo olvidar mencionar que é o primeiro xogo de Mario que xa non conta con Charles Martinet poñendo a súa voz, aínda que non desmerece o resultado que temos coa nova voz. Tamén pode ser que non lle prestásemos moita atención porque nos despistasen esas flores que van soltando chistes todo o tempo e que están dobradas a múltiples idiomas, incluídas pois a variante de portugués de Brasil e de Portugal, e por iso aínda non me podo quitar ese "vai pola sombra" que nos dixo unha das flores nun directo.
Falemos de mecánicas. Cada un dos xogos 2D de plataforma de Super Mario acostuma ter o seu power-up distintivo e algunha mecánica que o definan, como por exemplo a capa e a aparición de Yoshi no Super Mario World, o Tanuki do Super Mario Bros. 3, o de facernos super gigantes no New Super Mario Bros. En este caso temos 3 power-ups novos e a mecánica da Wonder Flower. Nos power-ups teríamos o elefante, que fará que destruamos bloques coa nosa trompa e tamén nos permitirá regar coa auga que absorbamos pola nosa trompa pois flores e algúns obxectos varios. Temos tamén a flor coa que podemos botar burbullas que poden facer de plataformas temporais, e tamén temos o pucho trade, que fará que podamos furar bloques e buscar atallos mentre nos desplazamos soterrados no terreo, tanto sexa polo chan como polo teito. Estas 3 novidades súmanse aos clásicos cogumelos e a flor de botar bolas de lume de toda a vida. Estas novidades están ben, pero non chegan a deixar a pegada que pode ter, por exemplo, o Tanuki. E por outra banda, o que citábamos, un elemento que estará presente en cada nivel, a Wonder Flower. Un elemento que cando toquemos transformará o nivel cunha nova mecánica sorpresa. Por citar algunha, pode ser que o nivel se transforme nun musical de plantas piraña, como estamos a escoitar de fondo, ou, por exemplo, pode ser que dé un xiro a perspectiva do nivel para convertirlo nun show con control cenital, ou que algún elemento determinado dese mundo, como poden ser uns carreiros que aparecen nunha das fases, aparecen en masa xerando estampas que nin no San Fermín. O obxectivo destes momentos é alcanzar unha semente Wonder, que fará que se deteña este momento de maior fantasía e psicodelia. Que agora que falo das sementes Wonder, falemos da lista de cousas que nos pide este Super Mario Bros. Wonder para chegar ao 100%, e que neste caso pareceme que está moi ben equilibrada. Para completar o 100% cada nivel teremos que recoller as 2 sementes Wonder, unha tras pasar este momento da Flor Wonder e outro chegar ao final do nivel. Nalgúna fase pode caixar 3, xa hai que explorar máis. Tamén tenemos que pillar 3 moedas púrpuras grandes que estarán espalladas polo nivel en lugares, polo xeral, máis ocultos, e teremos que alcanzar tamén a parte superior do mastro que marca o final de cada fase. Se conseguimos facelo isto en todos os niveis, iremos desbloqueando, como de costume, un mundo novo con unha serie de fases definitivas. E en esta ruta final para completistas onde destaco o compensado na dificultade e duración do xogo. Creo que está no punto xusto entre que a dificultade, que é menor que nos momentos máis hardcore dos Super Mario máis recentes, e que a súa vez non precisa de tanta repetición de niveis para desbloquear todos os secretos, e que, a verdade, agradezo poder dicir que cunhas 5 ou 6 horas invertidas no xogo, unha vez pasado o modo de historia, podamos dicirlle adeus con satisfacción sen ter que facer cousas tan repetitivas como pasar as fases con dos personaxes. Sí, 3D World, vai por ti. Estamos falando de que en total nos pode levar unhas 15 horas en completalo ao 100%, se estamos xa familiarizados cos Mario. E aínda así tere de retos como a fase final definitiva de verdade da boa para superar. Para iso convidamos vos a que vos pasedes polo modo Furia que publicaremos mañá mesmo na canle de YouTube. E, a verdade, o control de Mario neste xogo síntese super preciso, así que tamén sentimos que se estamos perdendo non é por culpa dun control que pareza que esvare, como si que acontecía en algúns dos New Super Mario Bros. E sumámoslle que a duración dos niveis, tirando a curta, é perfecta para rexogalos e procurar eses secretos que nos falten, cosas que en algún dos Super Mario anteriores lastraban esa parte final do xogo. Dos New Super Mario Bros. Mantén tamén a aposta polo multixogador, en local podemos xogar até 4 personaxes e desta vez consegue ser un pouco menos caótico, xa que unha das 4 personaxes levará unha coroa que indicará que o xogo se centrará na posición onde este esta personaxe. Pero onde para min destaca é no modo en liña, que desta vez non teremos a 4 personaxes simultaneamente en pantalla, senón que unha especie de versións virtuais de onde se atopa cada quen, cos que estemos sincronizados, no nivel. E poderemos interactuar de varias formas. Un simple sistema de emoticonos, pois para transmitir nosas emocións, prestando os power-ups que teñamos na reserva e dándollos aos compañeiros, e creando uns puntos de control onde reaparecer se morremos.
De feito, se morremos, teremos unha conta atrás na que deberemos, desde unha forma fantasmal, tocar un destes puntos de control ou a algún dos nosos compañeros virtuais que aínda estén vivos. E isto xera uns momentos de compañerismo por axudar a pasar os niveis ao resto da xente que está connosco que son moi satisfactorios. Pode que perdamos un pouco da diversión e caos do sistema anterior, pero non sabedes o reconfortante que pode ser este sistema. Que destaca tamén nas fases especiais de buscar obxectos. Son fases nas que hai que procurar obxectos en distintos lugares agochados polo nivel, e no modo en liña, coas pistas que podemos ir dando con emoticonos ou vendo por que recunchos se están a meter as nosas compañeras, pois tamén é toda unha experiencia a descubrir e cambia moito a percepción destes niveis. Por ir pechando, varias preguntas. É este o mellor Super Mario Bros? Seguramente diría que é o mellor para poñerlle a rapazada máis nova, xa que é dos máis sinxelos de manexar e ten unha estética pois moi actual, moi fresca. É o mellor Super Mario Bros en dúas dimensións? Atreveríame a dicir que de este milenio, sí. Sen ter en conta Advance, que aí poderíamos entrar no debate. É o mellor Mario lanzado para a Nintendo Switch? Vou no colocar no top 3. No meu caso está o 3D World por diante e logo o Odyssey pois depende un pouco de como se teña o corpo. Este Wonder é máis directo na súa diversión e o Odyssey pois ten máis espazo para experimentar e explorar, segundo teñades o corpo. Aínda así, calqueira destas tres opcións son boas se queredes un xogo familiar para Switch. Estamos en épocas. Isto é Un Día Un Xogo, o micropodcast de Recuncho Gamer que tes en YouTube, Spotify e máis plataformas. Se che gusta o que facemos, podes axudarnos no Patreon, onde a cambio podes botar contidos como o vídeo do mes, xogos dos que faremos nesta sección ou aparecer nos créditos. Tamén axuda que nos deixes un like e que te suscribas se estás no YouTube. O luns, outro xogo.